Asunta de Galicia adapta o acordo de medidas preventivas para facer o uso das mascarillas obrigatorio en todo momento. Feijóo explicou esta mañá despois da Asunta de Goberno que os cidadáns deberemos levar a mascarilla tanto o aire libre como nos espacios pechados, sempre que se poida concurrir con outras persoas e aínda que se poida garantizar a distancia de metro e medio. Di que todos os expertos coinciden que o uso xeralizado de mascarillas está mostrándose como unha das medidas máis eficaces para evitar a transmisión do virus. O Consello tamén autorizou unha nova adquisición de material para a loita contra a COVID-19 que supera os 6 millóns de euros. Pois ben, hoxe damos un paso máis, seguimos perfilando, concretando e especificando na medida do posible e persuadindo os cidadáns para que utilicen a máscara xa, lamentablemente, con carácter xeral, polo menos, nun momento de máximo risco de incremento de brotes. Adaptamos o acordo que adoptamos en xuño de medidas preventivas para facer obligatorio o uso da máscara en todo momento e así pois, hoxe adoptamos outro acordo máis, debemos levar máscara tanto ao aire libre como nos espacios pechados, sempre que se poida concorrer con outras persoas e aínda que se poida garantir a distancia de metro e medio. Pensamos que temos que, polo menos durante este tempo, onde vai haber unha circulación do virus, non en casos autóctonos, que tamén, senón en casos importados, entendemos que sería bo, veremos durante canto tempo, activar e insistir no uso da máscara. Quedan algunhas cuestións excepcionais ou excepcionadas do uso da máscara, como aquelas persoas, por suposto, que teñan problemas respiratorios, tamén personas, cando estamos con personas convivintes, tanto en espazos abertos como en espazos pechados, nas praias e piscinas durante o baño ou cando se permaneza sen desplazarse, non será necesario o uso da máscara, nos establecementos da hostelería, no momento de consumir, tampouco será necesario o uso da máscara, e no caso de exercicio ao aire libre, sempre que ese exercicio sexa individual e non estean en presenza de outras personas non convivintes. Nese caso, non sería necesario o uso da máscara. No resto, sí sería necesario o uso da máscara.